Tomas falsas. Toma un. Me echaron droga en el Colacao. Bueno, bienvenidos ao canal. Eu son Bruno. Son Isma. E nada, xuntos formamos o Galpón dos Rochos, que ven sendo esta cousa que temos aquí. E nada, simplemente somos dous amigos que queremos facer un proxecto, sobre todo falando en galego, que é unha das cousas que máis nos une, e a parte do galego, os coches, sobre todo os coches, é o que máis nos une aos dous. Alquilamos un baixo, ahora mesmo estamos en Ferrol, e bueno, o noso proxecto é restaurar un Opel Rekord que temos por ali atrás. E bueno, aparte deso, pois temos ahora mismo a nosa plataforma, que é parte do galpón. Sí. Temos un CRX que é de Isma, hai un Astra tamén para resistencias, e bueno, está o Astra tamén para circuitos. E pouca cousa máis, espero que vos guste todo o que imos facer, tedes que perdoar polos medios, porque bueno, non somos youtubers, ni moito menos, e bueno, pouca cousa máis. Non sei se tens algo máis que dicir ti. Sí, bueno, unha presentación general ahora do que ven a ser o galpón, Sí. que é onde temos os ferros todos. Ferros, moitos ferros. Darlle unha voltiña por aí enseñando ou deixando ver os primeiros proxectos. Bueno, que vos guste a todos e aprender desto que é polo que estamos facendo. Efectivamente. Bueno, empezamos o recorrido polo galpón coa nosa plataforma común, que bueno, ten dono, pero utilizámosla indistintamente Bruno máis eu. Sirve para apoiar cousas e, por supostísimo, tamén, evidentemente, para cervezas. Hai nas que poñer en algún lado. Utilizámoslo de mesa, bueno, é multiusos. É multiusos, é unha plataforma multiusos. Leva coches, leva de todo. Efectivamente. Pois aquí temos a ZZR de Isma. Sí, bonita moto, encantame esta moto, unha moi lixeira e bueno, se ve que brilla como a ela sola. A verdade que sí, é limpáchela ben caraxo. Sí, hai que aproveitar. Pois aquí teño a miña, unha Dragstar 6,5, que bueno, a pobriña fai o que pode. Ímolo deixar aí. Para ir dar un paseo no verán, oye, a moitos lle gustaría, oye. Efectivamente. Aquí temos o CRX de Isma tamén. Sí, CRX importado de Alemania, un Delsol descapotable. É o pequeno, 126 cabalos, pero bueno, a verdade é que é un gusto conducilo. Vas casi a ras do suelo, e o chapista que me fixo o traballo de chapa toda, de pintura e de restauración de óxidos e todo eso, está espectacular, todo espectacular o coche. Seña, eu por dentro, que sei todo, val para ver. Sí, val para ver con esas alfombrillas e a sábana para tapalo aquí. Así, sí, nada, habrá que cambiar un volante, poñerlle un máis pequeniño e disfrutar del, que pois está. Sí, señor. E bueno, temos aquí o Astra de circuito, que bueno, é un 2000 DTI, 100 cabalos, un poquinho toqueteado, pero bueno, fai o que pode nos circuitos, que é do que se trata. Ten aquí a pegatina do noso foro, evidentemente. E nada, por dentro ten simplemente semibaquets, bueno, baquets completos, perdón. Volante, totalmente vaciado. Kit básico para pasarlo ben nun circuito, vaya. Efectivamente. Uns frenos, uns latiguillos, un pouquiño de motor e, sobre todo, baquets e volante, que é o que... E semi-slicks, se non agarra, non podemos nada. E aquí ven o proxecto, o noso pequeno, bueno, pequeno non, o noso gran proxecto. Sí. E non porque sea grande, senón porque é larguísimo. Berlina alemana, ágil, fiable, potente. Sí, efectivamente. É un Opel Rekord E do ano 83, 70 cabaliños. 37 anos, casi ten máis anos que a cabalos. Efectivamente. Unhas poderosas rodas 185-65 R14. Con tapacubos. Para transmitir toda esa potencia ao suelo. Tuve aquí un pequeno golpiño, que bueno, que xa vos faremos un vídeo completo sobre este pequeniño. Sí, é un coche bastante curioso, a verdad. O seu kit básico de interior, elevalunas eléctrico, altavoces poligoneros... Ai, Dios mío.
E, bueno, é un proxecto low cost, pero para facelo andar outra vez en toda a súa plenitud. Aquí temos a pegatina Ágil, fiable, seguro, alemán. Opel. Potencia. Dios. E, bueno, aquí temos outro proxecto que temos no galpón, que é un Astra para resistencias, puro e duro. E, bueno, leva un bloque 2016 de 136 cabalos. E, bueno, non corre moito, pero fiable é, polo menos. Sí, este é igual co que eu teño de calle. Bueno, son chasis que temos bastante ben conocidos. E, bueno, é un proxecto low cost tamén, para facelo o máis barato posible, para pasalo ben en resistencias e en track days, claro. Vai facer moi parecido ao como fixemos con negro, vaciado, baquets, volantes, semi-slicks. Bueno, pasalo ben, é importante. Sí, 4 cousiñas que iremos añadindo nas listas de reproducción de cada coche. Efectivamente, e de feito, bueno, aí nese manguito xa encontramos a primeira sorpresa, Ah, sí, a mermelada. a mermelada, que, bueno, que xa vos iremos dicindo. Procuraremos documentar todo o que fagamos nel. E, bueno, unha cousa que non pode faltar nunca en ningún galpón. Sí, un encerado con cousas. Con todo anotado para mirar o que hai que facer, unha lista interminable de cousas que sempre se van añadindo. Bueno, ir tachando as que se poidan na medida do posible. E, bueno, por suposto, tamén esquematizado o que vamos facer no canal de YouTube, que, bueno, que xa vos iremos dicindo pouquinho a pouco como imos. Sí, non só van ser proxectos, tamén igual facemos algunha explicación no encerado de cousas que fagamos. Efectivamente. É unha mesiña de traballo, non pode faltar ningún galpón. Unha boa iluminación, robusta, un esmeril, un tornillo de banco, a poder ser grande, verdad? Sí, ando non ando. Ando non ande. Sí, tamén, bueno, falta ya a tabla de... Para poñer as ferramentas, que vai ir aquí, todo por aquí. Efectivamente, que en breve se virá un vídeo do galpón e de como conseguimos chegar aquí. Efectivamente. E aí están os ferros todos. Aí. Bueno, pois isto é o que temos. Esperemos que vos guste o proxecto e nada, verémonos por aquí seguramente moitas máis veces. Intentaremos facer o mellor que poidamos. E, bueno, o que remarcamos antes, sobre todo disculpade polos medios, non somos profesionales. Imos intentar facelo o máis corto posible e ameno, non vamos facer vídeos de arte. No, evidentemente, así que nada. Non nos dá a cabeza para tanto tampouco. Eso tamén é verdad. Nin o tempo. Bueno, un saludo a todos e nada, xa nos vemos por aquí, de acordo? Chao. Chao. E outra cousa, nin vos suscribades, nin dedes á campanita, nin hostias benditas. Eso non te fijas. No, unha cousa que non comentei. Calquera comentario, cousas desas son bienvenidas. Comentarios sí. sobre todo. Eso sí, efectivamente. Os comentarios, ímoslos ler, evidentemente, porque non comentarios, correos, temos cuentas de Gmail, temos de todo, calquera que queira preguntar calquera cousa, nós non somos de inteligencia moi potente, pero intentaremos resolver todo o máis fácil que poidamos. Efectivamente. E nada, temos perfil de Instagram, temos perfil de Facebook, e, bueno, se queredes seguirnos un pouquiño máis a parte de YouTube, vémonos ali tamén. Sí, que en Instagram sempre se suelen subir fotos de cosas, avances de vídeos, vaya. Efectivamente. Avances de vídeos. Chao, chao.